Ben, anuncio de entrada o meu apoio a esta proposición non de lei do Partido Socialista, dado que a actuación do Goberno galego e do Estado, así como a dos diputados e diputadas que o sosteñen, respecto a eufemísticamente chamada reforma do Rexistro Civil, está relacionada co seu desexo de limitar o dereito á tutela judicial efectiva dun Goberno que está de costas á cidadanía e que utiliza as institucións como barricada na defensa dos seus. Dos seus amigos, dos seus intereses, do seu partido, do seu goberno. Enténdame ben, do seu goberno. Do goberno alén do Padornelo, de Madrid, dos que nos negan o dereito a vivir, a ser e a decidir. Daquel que non permite que fagamos con nosos recursos naturais unha utilización da que tirarmos beneficio porque sei que o recibo da luz debe ser igual para todos os españois, pero non o precio dos carburantes. Eses poden ser máis caros para os galegos e as galegas. Cando farán que as pensións e os salarios das galegas e dos galegos sean iguais entre sí e conflúan coa media, xa non digo da Unión Europea, senón do Estado? Pero entrando en materia, a pesar do anuncio da retirada da reforma do Rexistro Civil, mantemos e así lo solicitamos a este pleno que o Parlamento galego debe instar o Goberno para que se dirixa ao Goberno do Estado que retire definitivamente esta reforma. E dicimos definitivamente porque temos o convencimento, igual que o Partido Socialista manifestaba ahora, que a retirada da devandita reforma é conxuntural e adiada até que as circunstancias electorais e a aparición de máis apoios así o indiquen. A este convencemento de que non hai tal retirada definitiva desta reforma ou destrucción dun servicio público baséase nas palabras do ministro de Justiza do Goberno do Estado, que dixo: sería absurdo que o Goberno empeñárase en levar adiante unha reforma que non teña os apoios necesarios mínimos. E a continuación engadiu: imos buscar un modelo que nos satisfaga a todos. Así pois, non é unha retirada, senón que é un adiamento provocado pola conxuntura electoral. Non se abandona a idea por considerar a negativa para a cidadanía. Non se retira por contar coa posición de todos os sectores aos que dun xeito ou doutro lle afecta o asunto de toda a oposición. O que me preocupa e coido que nos debería preocupar a todos e a todas é o que se agocha detrás da declaración do ministro de buscar un modelo que satisfaga a todos. E eu me pregunto, a que non satisfai o modelo actual ademais do Partido Popular? Realmente non había un problema social co rexistro, ni ninguén rexeitaba un rexistro público. Só o Partido Popular rompe esa unidade de todos e de todas. Defendemos un rexistro civil accesible á cidadanía, gratuito e público. Un rexistro civil que garante a privacidade da información confidencial que manexa e que nunca deberán estar en mans de empresas privadas. Por outro lado, temos ao vicepresidente do Goberno galego, o señor Rueda, que avalía como positiva a decisión do ministro de aparcar a reforma e emprega os mesmos argumentos que o ministro, facendo o contrario do que realizou até agora, que estaba caladiño. Si o goberno galego, o seu presidente, o seu vicepresidente, permaneceron mudos, non opinaban, non informaban, non exerceron as súas competencias na defensa dos galegos e das galegas. Esta diputada alégrase de que por fin a súa apatía rematara. Fronte a súa desidia, señores do Goberno, diputados e diputadas do Partido Popular, confronten co espello. O Parlamento aragonés opúxose por unanimidade a calquera reforma dos rexistros civis que lle leve aparellado a súa privatización e que non garanta a gratuidade e acceso ao servizo. Evidentemente, contou co apoio do Partido Popular en Aragón. Non sei o que farán vostedes hoxe. Quizás o Goberno aragonés, o Partido Popular aragonés, se preocupe máis dos seus cidadáns do que a Xunta e o Partido Popular de Galiza se preocupa dos dereitos dos galegos e das galegas. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señora Martínez. Grupo Parlamentario.